As cifras de vítimas dese dobre terremoto seguen subindo, os mortos son xa 1.450 e os feridos superan os 3.000. Entre as vítimas mortais hai 17 españois, outros 138 españois seguen desaparecidos. Este bebé de 9 meses é o protagonista dunha das últimas historias heroicas de rescate en Venezuela. Cando el, baixo os cascallos, estaba a súa nai. O paso dos días diminúe as esperanzas de atopar xente con vida. Os labores de busca cada vez máis insalubres pola presenza de cadáveres por todas partes que xa non collen nos depósitos. As familias desespéranse pola falta de medios profesionais. Queremos máquinas, queremos llevarnos a nuestros familiares. Ayúdennos. Que todavía están tapiados familias completas. A ONG española IAE, Intervención, Axuda e Emerxencias, xa inspeccionou 10 zonas de traballo na Guaira. O galego Miguel Montero lidera ese grupo de especialistas en rescate. Nos hemos puesto a hacer búsqueda con los perros, con sistemas electrónicos QPL y bueno, hemos registrado unas 10 zonas diferentes. De momento, sen éxito, non lograron localizar ninguén con vida.